Bueno, os días. Empezamos, eh, rematamos a reunión ordinaria do Consello da Asunta de Galicia, dos sobes, e, como sempre, paso a dar conta dos asuntos máis relevantes. O primeiro, en materia de turismo, o o Consello da Asunta de Galicia, autorizou un convenio coa Comunidade de Montes de Santa Tegra, para, de Camposancos, perdón, cuantidade local eh, menor de Camposancos, no Consello da Guarda, para Eh, mellorar o sistema de abastecemento da auga o pico San Francisco, que é onde se atopa o castro de Santa Trega, que está declarado, como sabe, Monumento Histórico Artístico Nacional e ben de interés cultural. É necesario para dar o abastecemento a todos os edificios que están no monte de Santa Trega facer unha serie de trazado de tubases, transcurre por terreos da comunidade de montes veciñais de Camposancos e, polo tanto, Eh, autorizamos un convenio con esta Comunidade de Montes, 360.000 euros, para executar estas obras de mellor de da uva. Eh, pasando ao Consello de Sanidad, hai varios acordos, importantes acordos. O primeiro ten que ver co eh, relevo seracional dos médicos que se van subilar nos vindeiros nos anos e ata 2027. A estimación é que 60 facultativos, 60 médicos, de hospital van a alcanzar a idade máxima para subirarse actualmente, 70 anos, saben que hai unha solicitud de asunto de Galicia e de outras comunidades autónomas para que se leve a 72, pero o certo é que neste momento 70 anos é a idade máxima e, polo tanto, no ano 2027, se prevé unha situación complicada pola subiración destes E profesionais moito máis no momento actual onde xa o déficit de profesionais é pois, un problema importante. Por lo tanto, o que queremos é, dentro das varias medidas que ten a Xunta de Galicia, tamén prever esta situación, adiantarse, buscar solucións e o que fixemos só se foi autorizar a posta en marcha dun programa que é novidoso para garantir a remuda seracional nos hospitais galegos en conta destas previsións de subiración ata o ano 2027. Por tanto, o que imos facer é ofrecer, foi o que acordamos hoxe, un contrato estable de tres anos de duración a 60 residentes de medicina, de farmacia e de psicología que eh, remataron a súa formación neste mes de maio. Son contratos en 23 especialidades das sete áreas sanitarias, aquelas onde se van producir as subilacións, e o objetivo é que os profesionais adquiran experiencia para ir sustituindo nos vindeiros anos os compañeiros, eh, compañeros, os facultativos que se vayan subilando e que os últimos anos, ademais, estes facultativos se xan poucos encargados da súa formación para que podan facer a, a sustitución con plenas garantías. Este plan terá continuidade nos 22 anos con novas ofertas de contratos, irán eh, acomodando as outras previsións de subilación e para priorizar eh, os candidatos, digo que a intención de contratarlos nos que acabaron a, a residencia este ano as priorizacións, as priorizacións, perdón, serán as cualificacións que tiveron durante a carreira, a formación universitaria e tamén a avaliación final no período de residencia. E ademais intentaremos que eh os residentes continúen na mesma área sanitaria na que se formaron, é dicir, que sustituyan a médicos da área sanitaria donde fixeron a formación. Este plan, por suposto, que é unha medida máis e compatible co sistema ordinario de cobertura de vacantes por listas que funciona para situacións puntuais e tamén se engade, non esquezamos, a oferta de 197 prazas de concurso de méritos para especialistas que se están cubrindo, la digo, sin necesidad de examen, como saben, a su dedicación por concurso de méritos. 197 que se van eh, ofertar, máis que as que se están ofertadas, máis este plan, xa digo, para ir intentando eh, prever as baixas e, a parte, dar, darles a unha salida inmediata cando menos a 60 residentes que acaban de rematar a súa formación para sustituir os tres médicos que se van a subilar. Outro acordo importante en materia de sanidade e aprobación que xemos a xa no de Asuntos de Galicia un orzamento total e unha vixencia de 4 anos, 2023-2027, orzamento de 2 millóns de euros, o plan Inspira Sa Ude, que ten que ver coa eh, necesidade de ir reducindo os índices de tabaquismo de persoas fumadoras que existen en Galicia. A día de hoxe, un de cada cinco galegos maior de, de 16 anos é fumador habitual e un de cada seis fuma, ademais, a diario eh, varios cigarrillos. Por lo tanto, hai que reducir estas cifras para prevenir patologías, mellorar a calidad de vida de todos os galegos. 80% dos datos que aporta o Servicio Galego de Saúde dos cancros de pulmón están causados directamente polo consumo de tabaco e outros cancros moitos están eh, causados tamén pola es, eh, exposición ao fume, ainda que non se xa fumador das persoas que fuman. E, polo tanto, este é un problema de saúde moi importante, a ninguén se lle escapa e foi o que nos levou a aprobar o plan Inspira a Saúde en Galicia 2023-2027 tanto como decir unha estrategia integral contra o tabaquismo. As metas concretas. Primeiro, reducir a tasa de fumadores diarios adultos de 16 ao 15%, cando remate o plan, tanto baixar un punto cando menos, e baixalo moito máis nos adolescentes, do 9 ao 5%. Para iso, cinco líneas estratégicas. Eh, primeira, pois, pues eso, a referirse as eh, persoas de idade máis temperados que antes empezan a fumar, eh, ter unha xeración futura libre de fume, por lo menos moito máis libre que a toda agora, tanto que traballar cos adolescentes, programas de prevención, vixear o cumprimento da legislación e tamén accións de eh, promoción contra o tabaquismo a través de figuras públicas recoñecidas. Tamén hai que actuar na reducción do consumo de tabaco, por tanto, crearemos unha rede de apoio a xente que está intentando deixar de fumar. Isto é unha novedade, seguirá esa evolución personalizada a dos pacientes a través da plataforma telemática que ten o Sergas, a plataforma Telea. E tamén seguiremos ampliando os espacios eh, libres de fume. Xa, os temos nas praias, como saben, en parques, e eh, queremos estender ese modelo a prazas públicas, campo de fútbol, piscinas descubertas e eh, incluso en campus universitarios. Estableceremos o 31 de outubro, establece este plan como Día Galego en Tabaco. Tamén seguiremos incidindo na detención precoz das enfermidades vencelladas ao tabaco. Seremos unhas primeiras comunidades autónomas, como xa xa anuncié en outro consello, en implantar o, o cribado de cancro de pulmón de todas as patologías relacionadas directamente con esta enfermedade. Eh, a previsión empezará no mes de suyo, ademais. Tamén eh, se reforzará a visirancia epidemiolóxica para ir controlando o o perfil e, por tanto, as posibles enfermedades asociadas de fumadores e tamén de vapeadores, esa apostará pola formación continua de todos os expertos que van estar implicados neste plan. Se digo un ambicioso plan Vicencia-Tuano 2027, con objetivos de reducción do tabaquismo eh, fixados e un orzamento de 2 millóns de euros. Outro acorde en materia de sanidade foi eh, o visto bo para a inmediata licitación das obras de reforma e ampliación da área de urxencias do Hospital Virse da Sunqueira en C. 1,2 millóns de euros, eh, millora, pues, pois millora xeral desta área, modificación do control de, da zona de control de enfermería, ampliación dos boxes eh, ata 13, eh, agora mesmo hai 8, millora das zonas de descanso dos profesionais sanitarios, en definitiva, unha millora moi demandada nunha área sanitaria que atende a máis de 36.000 habitantes. E outro acordo máis, o último en materia de sanidade, o último, se non me equivoco, sí, o último eh, que ten que ver con a acción importante, 80 millóns de euros, ou se autorizamos destinar esta cantidade de, a compra de bombas de insulina e sistemas de monitorización de glicosa para os pacientes eh, diabéticos. Esta última eh, tecnoloxía, bombas de insulina que permitan administrar eh, pues esta sustancia de forma automática, cando é preciso, para evitar as inxeccións e realizar este método e tamén sistemas de monitorización, como se decía, da glicosa a través de sensores para evitar, eh, para evitar as habituais funcións as que teñen que someterse estes pacientes. E, por suposto, os pacientes recibirán información para o uso destes aparellos, destes aparellos perdón, que teñen un contido tecnolóxico importante. Van estar conectados á plataforma de telemonitorización dos ergas. Quedarán aí registrados todos os datos, evolución clínica, cal, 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 calquera, perdón, incidencia. Xa se está empezando a monitorización dos pacientes na área sanitaria da Coruña e o objetivo, cando se faga esta compra, é estender estes servicios ao resto de áreas sanitarias. Empezar despois do verán e rematarlos antes de que eh, finalice este ano, xa digo, un investimento importante, 80 millóns de euros para bombas de insulina e sistemas de monitorización de glicosa. Cambiando de Consellería, Medio Rural, unha nova concentración parcelaria, os acordamos, acordamos declarar A zona na zona de contracción parcelaria nova no Concello Lucense do Páramo. Son mil hectáreas na parroquia de Friolfe, 1.600 parcelas e afecta algo máis de 200 veciños. Dende 2021, por facer unha pequena recopilación, decretamos 29 zonas de contracción parcelaria, 24.000 hectáreas afectadas, 16.300 propietarios e, ao mesmo tempo, compromisados entre Galicia, que se van abrindo novas zonas de contracción, hai que pechar as que están en execución e entre 2020 e 2022 se remataron 27 procesos, abertas 29, rematados 27, con máis de 13.000 titulares propietarios de parcelas beneficiados. Eh, Consellería Vicepresidencia Segunda en materia de deportes, o se autorizamos destinar 2,8 millóns de euros para que as federacións deportivas galegas realicen actividades de animación sociodeportiva, promoción dos bueno, pues, deportes aos que se refira cada federación conectado directamente co plan corresponsables para facilitar tamén a conciliación da vida familiar e laboral. Sobre todo, o objetivo é que os nenos teñan maior oferta de actividades mentras os seus pais están no traballo, por calquera razón, non, bueno, pues non poden estar con eles e, e, mentras os nenos están facendo actividades departivas. E, ao mesmo tempo, lóxicamente, se favorece a práctica do deporte. A segunda edición, a primeira, tivo moitísimo éxito, houve 18 federacións, 18 especialidades deportivas que se aderiron, 2.500 actividades en 175 concellos, casi 20.000 rapaces, permitiu, ademais, contratar a moitos monitores deportivos, máis de 900, e agora aumentamos a cantidade e agardamos que teña a moi boa acollida que tivo a primeira edición. Consellería de Medio Ambiente, dentro dos compromisos da Asunta de Galicia das accións para a loita contra o cambio climático, que, ademais, é un problema de todos e, por tanto, todos deben estar implicados, a Asunta de Galicia ás administracións locais, pois con esta idea aprobamos por primeira vez unha liña de asudas para que os concellos poidan impulsar medidas coas que mitigar os efectos do cambio climático. Son casi 800.000 euros esta primeira edición os destinadas a, digo, a concellos que teñen que cumplir dos requisitos. Primero, que formen parte do Pacto de Alcaldías Polo Clima, que é un movimento mundial que ten en Galicia moitos concellos adheridos e que, ademais, estes concellos teñan presentado un plan de acción para o clima e a enerxía sustentable. Bueno, ven, eh, que reúnan estas dúas condicións existen en Galicia 248 concellos, que é unha cifra moi salientable, moi de agradecer, dunha totalidade de 313, e estes van a ser os potenciais beneficiarios desta liña de asudas, as que virán máis no futuro, este é a primeira, dentro de eh, outras ventasas que ten estar adherido ao Pacto de Alcaldías polo Clima. As achegas serán de entre 20 e 50 mil euros, dependendo de se presentan individual ou consuntamente, e se financia todo aquelo que poida contribuir a loita contra o cambio climático, pois desde habilitar parques cerca de zonas forestais para que sirvan de cortalumes, eliminar especies invasoras, reducir as perdas de auga na rede de saneamento de captación de auga para consumo, aumento de zonas verdes tanto en parques tradicionais como en sardins verticais, en tellados verdes, mellora a planificación urbanística para elixir os materiais que mellor se adaptan ao clima e tamén creación de sombras de zonas, perdón, de sombra natural con arbolado ou co mobiliario urbano. Eh, Vicepresidencia primeira, un acordo nova edición da aceleradora de proxectos aeroespaciais. Oxe, lle dimos o visto bo a quinta edición da Business Factory Aero, coa que se busca impulsar e consolidar proxectos galegos no eido aeroespacial a través do polo aeroespacial de Roza. Son 2,4 millóns de euros. É eh, eh, para apoiar proxectos que se poden encontrar en diferentes fases. Unha convocatoria pública eh, se apoiarán tres proxectos que estén na fase de incubación, é dicir, na fase inicial, ideas ou iniciativas que ainda non chegaron á etapa de validación de negocio, pero que teñen moi boas perspectivas. A de aceleración sería a segunda, cinco proxectos en aceleración se apoyarán empresas con capacidade de crecemento e que xa están xerando certa facturación, pero poden xerar moito máis, non hai dar espacial, e na de consolidación, tres proxectos xa son para empresas que teñen algún produto ou servicio no mercado, é es dicir, está sendo explotado comercialmente e que teñan menos de sete anos de vida. Eh, a aparte das axudas económicas, vai haber mentores moi potentes para axudar a estas empresas que empezan. Estamos falando de Airbus, a Vinci, en definitiva, todas as empresas multinacionais que están traballando no polo aeroespacial de Rozas. Eh, as achegas que se abra a solicitude podrán presentarse ata o mes de suyo Eh, poden chegar entre 30.000 mínimo e 60.000 en función da fase na que se atopo o proxecto. Bueno, xa digo, esta quinta edición, as 4 primeras edicións, se recibiron moitas solicitudes, esta é unha orden con moita aceptación, e se impulsaron 30 proxectos, movilizaron casi 7 millóns de euros e crearon máis de 100 empregos. Outro acordo a proposta da vicepresidencia primeira, a xuda empresas innovadoras, estamos falando de apoio a empresas tecnolóxicas de recente creación. Hai un programa a nivel estatal, o programa Neotec, que promove o Centro para o Desenvolvemento Tecnolóxico e a Innovación, onde se presentan, ademais, moitas empresas tecnolóxicas galegas. Eh, Galicia é a quinta comunidade con maior número de empresas financiadas nos últimos tres anos por este programa, que xa digo é moi potente a nivel estatal. De cinco a sete eh, cada convocatoria son empresas tecnolóxicas galegas que reciben esta súda, pero é certo tamén que hai moitas que reunindo os requisitos para acceder ás as axudas do programa Neotec finalmente non reciben esta financiación estatal porque se esgota o crédito pero son proxectos que merece a pena apoiar están a máis avaliados dun xeito moi objetivo e polo tanto o que facemos é eh, seguir completando o financiamento destas empresas que non entran no programa Neotec levamos a tres anos captando a estas empresas, por lo tanto, se autorizamos tres millóns de euros para Eh, impulsar, captar unha decena de proxectos de empresas innovadoras. Os requisitos son que se sean empresas innovadoras galegas que non eh, accederon a esta financiación de Neotec ou ben, ou ben que, sin ser galegas, trasladen o seu centro de traballo a Galicia se queren acceder a estas financiación. Ao final, estamos falando de startups que... Eh, teñe moita movilidade, por lo tanto, queremos que eh, Galicia se converta nun centro de referencia deste tipo de empresas. Eh, as asudas son para cubrir os plans de negocio durante tres anos, eh, son potentes, se pode chegar ata 325.000 euros e eh, a previsión é que, gracias ás achegas desta edición, se invistan máis de 9 millóns de euros e se cree máis de 200 postos de traballo. Son empresas con moito, moito valor engadido, moito valor de retorno e, ademais, con a capacidade alta de creación de postos de traballo. E gracias a esta liña de asudas, xa digo que conseguimos apoiar o doble de empresas das que se chega ao financiamento Neotec deste programa estatal e, eh, por dar un dato, frente aos 11 proxetos beneficiarios do programa Neotec, a Xunta apoiou outros 25 proxetos. En definitiva, se tarda este é un exemplo de colaboración entre administracións, financiación por un lado co programa de Neotec, financiación estatal e aquelas que non chegan, pero valen a pena e os requisitos, financiación tamén autonómica despois desta previa selección que se fai a través do programa de Neotec. Eh, últimos dous acordos en materia de educación. A primeiro ten que ver con, eh, tamén con apoio á investigación, neste caso, apoio a investigadores que están xa na fase postdoctoral, Oxe, acordamos destinar 2,4 millóns de euros para contratar 23 investigadores que, unha vez que remataron o seu doutoramento, queren continuar a súa carreira científica, a súa carreira de investigación, por tanto, se trata de facerles contratos que elles permitan eh, cumplir este objetivo, poder mellorar a súa formación, establecer tamén unha liña de investigación propia unha vez que remataron o doutoramento. Eh, como o imos facer? Pois, Son asudas, se farán asudas a través das universidades eh, onde están traballando estes investigadores, por lo tanto, se les dará eh, eh, o financiamento ás universidades para que podan facer os contratos e tamén hai investigadores traballando en fundacións sanitarias ou en centros que ten o CSIC en Galicia e, por lo tanto, tamén se poderán beneficiar. Son contratos de dous anos de duración e con unha montante de 49.000 euros eh, por, investigador, por investigador e ano durante os dous anos de vixencia. E, último acordo, tamén a proposta da Consello de Educación, un importante acordo, repetitivo xa en o ano 2011, pero que nos sigue colocando a cabeza entre todas as comunidades autónomas en canto a precio das tasas universitarias en Galicia. Hai 13 cursos xa con este acordo que tomamos xa, donde o precio da matrícula sigue sendo exactamente o mesmo, é dicir, eh, os estudiantes universitarios galegos pagan por tasas universitarias o mesmo que pagaban no ano 2011. Son 700.000 casi os estudiantes que se teñen beneficiado dende aquela data, dende hai 13 anos, desta medida e o cálculo é que alrededor redor de 230 millóns de euros son os que se aforraron estes estudiantes, eh, sobre todo, as súas familias, as familias con fillos universitarios. E, o tanto, se lle dimos o visto e prace a manter un ano máis conselados os precios das matrículas universitarias. E, o aforro pode ser, xa digo, foron 230 millóns de euros en o ano de 2011, pois entre 16 20 millóns de euros, dependendo dos anos das matrículas, o que se aforran as familias galegas cada ano. E, o aforro xa por eh alumno concreto pode oscilar entre os 215 e os 963 por curso e por alumno, pois dependendo se é matriculado un grau universitario, a matriculado un máster dos que son obrigatorios, decir habilitantes para a profesión, para exercer a profesión despois do grado, e tamén o resto de maestrados que teñen conseradas as súas tasas. Por tanto, un aforro importante é un aforro que supón un un esforzo importante tamén para as arcas públicas, pero que creo que paga pena e que, xa digo, agora outras comunidades autónomas están facendo o mesmo, pero Galicia isto o leva facendo dende o ano 2011 ininterrumpidamente. Estos son os as asuntos máis importantes e quedo a súa disposición para o que desexen preguntar. Sí, presidente, como valora a decisión do Tribunal Constitucional de declarar válida o que a xunta chamaba doble imposición para as herdanzas en vida? Bueno, pois, pues, sinceramente, o lamento, porque estou unha institución do Dereito Civil Galego a que se acolleron, además, moitísimas eh, persoas eh, e que, dentro o punto de vista da Xunta de Asunta Galicia, temos que respetar a decisión do Tribunal Constitucional, por suposto, nos guste ou non. Por certo, hai dous votos particulares, o cal quere decir que o Xunta tiña argumentos xurídicos, eh, creo que potentes, para defender esta posición. Eh, bueno, decir que, creo creemos que é insusto insisto respetando a decisión do constitucional pero creemos que é eh, insusto equiparar as doazóns con pactos sucesorios se produce unha doble imposición para moitísimas eh, familias galegas e bueno lamento isto é unha decisión do tribunal constitucional despois dunha de decisión do goberno central que eh, decidiu pois tomar eh, poner unha disposición na lei que non recurrimos e que nos eh, obliga, obliga vai a vai obligar a partir de agora as persoas a unha doble imposición. Presupón unha fran defraudador que estou seguro que non se estaba dando nas persoas que recibían unha herdanza en vida, polo menos non se estaba dando de xeito xeralizado. Lamentamos unha subida fiscal que van a eh, padecer moitos contribuintes galegos e que, ademais, vai encontrado unha institución do dereito civil galego, insisto, en Galicia, con moitísima aceptación e que, de acordo, dende logo, Co suristas da Xunta de Galicia, tamén con moitos suristas externos, eh, era algo, dentro do punto de vista surídico, absolutamente correcto. Unha lei estatal foi en contra do que se estaba facendo aquí e agora o Tribunal Constitucional, con dos votos particulares, o confirma. Por lo tanto, lamentalo e, por suposto, acatalo. Quería preguntarle polo mesmo tema se ve viable introducir cambios, por exemplo, na, na normativa do RPF autonómica para facer deducións no caso da xente que venda antes de cinco anos ou tomar medidas similares? Sí, bueno, isto, claro... En eh, fin, a solución normal era esta. Intentamos, ademais, aquí un intento de negociación, comisión bilateral, eu participei personalmente en alguna reunión, houve unha cerrazón difícil de, de entender e, polo tanto, agora analizaremos os, os efectos socioeconómicos, eh, digo, que eran, me acordo o número, pero número moi elevado de persoas que se acolleron a esta figura do dereito civil de Galicia, por tanto, imos ver as consecuencias e as posibilidades ou non de compensares. En todo caso, obligan a un esforzo da facenda pública autonómica e tanto como decir un esforzo de todos os galegos para solucionar unha situación que, na miña opinión, non se tiña que haber producido. Isto ven dunha lei estatal que trata como presuntos defraudadores a 100.000 familias que estaban facendo estas eh, herdanzas en vida, como se chama, estos pactos sucesorios do de delito civil galego. presidente. Dúas cuestións. Eh, a primeira, eh, quería preguntarle sobre as críticas que ten feito vostede o seu partido que o presidente do goberno, Pedro Sánchez, viaxe en Falcon, pero, en cambio, eh, pois eh, houve silencio en que o presidente da deputación, Dourense Manuel Baltar, viaxe nun coche oficial un domingo a tarde. E a segunda cuestión, eh, falando de, de sanidade, que lle parece ese anuncio que facía o ministro José Miñones en Consellos de Ministro de 40 millóns de euros que van a vir a Galicia para mellorar a atención primaria, se a xunta sabe xa onde os vai a, a invertir. Gracias. Hmm. Bueno, respecto ao primeiro, non é o que temos criticado, é algo evidente, que todo mundo si o mundo de clarísimo. Presidente do Goberno, o último exemplo tivemos na recente visita a Coruña. Son visitas relámpago, os que, por suposto, moitas veces, eh, sendo asuntos da directa competencia da Comunidade Autónoma, por suposto, nunca somos avisados, sempre son representantes do Partido Socialista, visitas relámpagos de media hora e que despois sempre coinciden con un mítin, con un acto electoral do Partido Socialista. Por tanto, eu creo que blanco e en botella todo o mundo entende respecto á comparación que me fai vostede, oiga, eh, o que dixo o señor Baltar é que tiña un acto oficial en Madrid e iso era o motivo de levar o coche. Non tiña ningún acto electoral inmediatamente despois e isto se utilizaba como unha excusa. Por non me remito as súas declaracións eh, respecto á primeira parte o Falcón, as evidencias, creo que todo o mundo ve clarísimamente eh, esa conexión entre media hora, acto relámpago e acto do Partido Socialista. A parte, se si houbera pasado só aquí, pero que pasa en moitísimos sitios ao longo de España, e va pasando cinco anos. E respecto a outra pregunta, bueno, mire, eh, nos gustaría máis detalles, é que o, a outra parte do, do goberno central, ministras de Podemos, pero, ao fin e a cabo, ministras eh, do goberno do señor Sánchez, eh, teñen explicado o seu parecer, é que era algo que xa estaba nos orzamentos, dentro deste festival, esta tómbola Eh, destes días de campaña electoral do presidente do goberno, pois esta foi unha máis. Tanto que queremos é información, eh, que nos digan realmente eh, en que vai consistir, cando van pagar, por certo, porque se si leva en orzamentos dende eh, tantos meses, non sei porque en algo tan urgente como mirar a atención primaria non se fixa a transferencia toda agora. Por tanto, eh, a ver en que condición son, se si son realmente todos estes anuncios de campaña electoral, incluído este, este parece ser que ten reflexión nos orzamentos, outros moitos non ata que non vesa a transferencia e as condicións necesitarán que os poña moi seriamente en dúbida. Boa tarde. Eu queria preguntar polo, polo caso da lista do PP na Ilha da Rosa con un candidato condenado por violencia machista a anos. Eh, queria lle preguntar eh, como vai operar o PP neste caso? Estaba pensando en montar unha xestora para xestionar esta situación e tamén quería preguntar se si vai facer, se si vai expulsar o resto de membros esa lista que sí forman parte do PP. Gracias. Sí, bueno, eu este caso coñecín e creo que todo o meu partido esta mesma semana por un medio de comunicación e, lo tanto, creo que actuamos eh, con celeridade sin ninguna dúbida, dando o tipo de condena que era, dixemos que eh, este candidato non podía integrar a candidatura do Partido Popular, e menos encabezando-a, pero, oiga, ao final, É unha decisión personal, se falou con ele, dixo que non abandonou a candidatura e, por tanto, o que dixemos é que, eh, celebradas as eleccións, ese é o resultado que xese, non integrará o grupo municipal do Partido Popular. Que eu saiba, eh, a condena afecta a unha persona, non afecta o resto do grupo e, por tanto, eu non teño previsto eh, tomar ninguna determinación sobre o resto do grupo respecto a unha condena que afecta a unha persona. Nada máis, respecto a esa persona, creo que fomos claros e dende o primeiro momento. Nin, nin podía ahora, pedimos que deixara a candidatura, dixo que non, é unha decisión personal, eh, unha vez proclamada a candidatura, pouco se pode facer, despois, lóxicamente, non integrará o Pro Municipal do Partido Popular. Alguna pregunta máis? Moi ben, moitas gracias.